Thank you.
os homes, non marchei moi longe que non me chegou o cable. Como? De verdad, hai moita xente mellor na banda que non sabe ni o que imos a facer, pero claro, isto era tan secreto que a maioría non o sabe. Pero bueno, explicámoslo ahora. Queremos ter un detalle de parte de todos para vos. Por qué? Pois porque sin vos isto non sería posible, eso desde logo. Traballades un e o outro, non sei cal traballa máis dos dous. A verdad. Gracias, gracias de corazón por todo o que facedes. Por todo. Tenlo moi merecido. Ven para acá. Venga. Pero non todo vai ser bonito. Un detalle, son iguales. Un pa un e outro pa outro. Abrido, abrido. Sorpresa, sorpresa. A ver, que será, que será. Es un redoble aí. Venga. Son dous días de relax, para que desconectedes de nós, para que non nos vexades non dous días, polo menos. Espera, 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 espera. Espera. Non sei se mirastes aí, é para dúas persoas. Pois claro, cada un tiñades pensado levar a vosa... Ahora la parte que nos gusta a todos. Ahora imos a sortear tamén. ¿Quién vai con cada un? ¿Qué va? Es broma, disfrutadio. ¿Puedes devolver? Sí, disfrutadio. Venga, ya no falo máis.